todos por venir, os amigos e os que non coñezo, que non vos coñezo, pero moitas gracias a todos. O que, bueno, prácticamente estamos en un acto subversivo, non? O sea, co fútbol aquí, co calor que fai, así un grupiño pequeno, parece un coacto político. Ben, mira, a ver, presento este libro, bueno, pues empecé con él, ainda que non escribilo, pero empecé en máis ou menos en 2012, estive a mirar as fotos, e as primeiras fotos. Empecé pois, por unha carambola, porque sabía que había minas romanas sabía que había algunhas minas romanas nos montes de Tomiño. Eu quería ver como eran, non o sabía por ler cousas ou por miralo en libros ou artigos de arqueoloxía, sino porque aparecían nun estudio nuns informes mineiros feitos polo Estado, bueno, polo IGME, polo Estado español. Eu non coñecía as médulas, pero non coñecía minas en primario, quería saber. Entón, fun alá, vin esas minas, que era o burato dos Mouros, que é impresionante, que está aí al lado, que dei así un pouco parado por ver que aquilo estaba ali como esquecido, como sin que ninguén lle fixera caso. Nestes traballos mineiros, que foron uns traballos precisamente na búsqueda de ouro, foi un promovido polo Estado español para ver se podía facer unha mina aí en Tomiño. Entón, como primeiro traballo que fixeron, pois foi anotar as laborías antiguas, anotaron uns cantos traballos. Entón fun seguindo a pista que tiña ali nestes traballos dos anos 80, e ademais fun encontrando outras cousas que non estaban ali. Pouco a pouco, bueno, seguín indo ao monte, atopei polo camiño un arqueólogo e xente que me axudou, que se uniu a miña investigación, bueno, o que chegou un momento que necesitaba e tiña a obligación de escribir o libro, porque o que atopei, bueno, é demais. Atopei que ali había unha boa historia, unha historia importante, e que atemos ao lado, e pasa sen pena ni gloria. Estamos pois, falase moito dos destrozos medioambientais, de que estamos nunha crise pois medioambiental, nunha extinción realmente biolóxica, pero estamos nos últimos anos a sofrer unha extinción patrimonial en Galicia, que é increíble a cantidade de cousas que hai nos montes e nos povos, e por toda parte de Galicia é un sitio poboado de moi tempo e con moita población. É increíble a cantidad de cousas que hai por aí, que non se coñecen, que non se lles presta atención, que tiveron a súa importancia. É patrimonio pois de todo tipo, material, inmaterial, todo tipo de cousas. Entón, sentíme obligado, chegou un momento que bueno, pois non podía deixar quería deixar de ir ao monte, quería darlle fin de algún xeito a aquilo, pero non podía abandonalos en máis. Tiña que bueno, pois sentíame na obriga de darlo a coñecer. Entón, o resultado é este libro. Este libro é un libro, inda que son xeólogo, sabedes, non é un libro de xeoloxía, é un libro de minería. E son cousas moi distintas. Eu paso as primeiras, bueno, os primeiros capítulos do libro, vou explicando que teimo moito nisto de diferenciar o que é a minería
da xeoloxía. É un libro sobre a minería, sobre un ciclo mineiro importantísimo, sobre unha febre mineira, a febre máis importante mineira da antigüedade, da que temos noticia. É unha febre mineira, un ciclo mineiro que tivo lugar nos albores da historia, xusto cando a Gallaecia abrollaba a historia, cando chegou a historia. É unha cousa a chegada de Gallaecia a historia, a entrada de Gallaecia a historia. Este ciclo, unha cousa explica a outra, van completamente correlacionados, e iso é o interese do libro, que a minería e a invención, a fundación desta Gallaecia explícanse unha a outra. Diso vai o libro. Do que decía antes da diferencia entre xeoloxía e minería, pois veredes, aí en Tomiño, por esos montes, a zona mineralizada é unha banda metasedimentaria que isto ten, abarca dende son uns centos de metros de grosor en algúns sitios pasa dun kilómetro ou 2 kilómetros. Vai do precámbrico, dunhas graovacas ata o silúrico. Eran sedimentos en principio continentais, e logo foron afundindo e creando un océano con unha sedimentación moi lenta. Logo, eso foi un océano anterior á primeira Pansea. Hai unha chea de cousas, logo veo o arcínico, ao final hai 300 millóns de anos entraron os granitos. Isto non lle importa a ninguén, isto non sirve para nada. Os mineiros nunca lles fixo falta. A xeoloxía é unha cousa moi moderna, é unha cousa que ten 200 anos, e a minería é un oficio que ten milleiros de anos. É moito máis antigua que a agricultura. Entón, que lles interesa aos mineiros? Que todo isto non lles vale para nada. Os mineiros o que queren son indicios, que lles chaman eles. E que son os indicios? Pois o indicio é calquera cousa que te leve o tesouro. Neste caso, o ouro, precisamente, o tesouro. E pode ser como me levou a mí, pode ser un mapa. Pode ser o mellor indicio para o ouro, encontrar unha pébida de ouro canto máis grosa mellor. Pero se non tens o ouro, pois un indicio pode ser para un mineiro, pode ser coller o péndulo, eso pode ser un indicio. É un indicio que sempre foi para os mineiros, e que sabistes que o que eu empezo a traballar. Para un mineiro, un indicio mineiro é apegado ao traballo do outro mineiro antes. Entón, os mineiros sempre están no campo a buscar, a recoñecer as minas antiguas. Eso se sigue facendo hoxe. É o primeiro paso para iniciar unha campaña de prospección mineira. Enterarte de quen minou antes ali, se alguén sacou algo, marcar eses puntos. Se non os ten nos mapas, pois como fixeron os do ENME, identificalos. E iso pasou sempre, e iso xa vos dá unha idea de que os mineiros están, a minería é unha actividade recurrente nos mesmos sitios. Os mineiros sempre están a fozar nos sitios que minaron antes. Isto é importante porque facilita moito ter eses indicios. É o primeiro paso que hai que dar para tens que ter ouro, tens que ter cavadas anteriores para chegar. Pois se chegas a un sitio que non coñeces, o que queda é, como decía Plinio, pois empezar por un segullo. A palabra Plinio é un romano que é do siglo I, que é o que viviu
no momento culmen da minería do noroeste e a describiu. A mellor descripción que temos da minería é unha referencia para todo canto historiador ou arqueólogo hai hoxe. Entón, a seguinte cousa na que explico e que teño no libro é que é derivado desto que dicen é que as contas que podemos facer hoxe, a xeoloxía que podemos aplicar hoxe, non a podemos trasvasar ao pasado, non podemos hacer, non vale o actualismo, non vale isto importante, porque as contas que se fan hoxe, as explicacións que se sobre todo as contas do que sacaron os romanos ou outras interpretacións que se fan hoxe non as podes aplicar directamente ao pasado. Non eran, o sea, os mineiras na antigüedade nin sequera tiñan claro o que eran uns elementos ou eran outros, tiñan unha forma de traballar que parecía moito máis o que podedes pensar que son as recetas, unha serie de recetas, pero es que as paisaxes xeolóxicas non eran as mesmas, non eran os mesmos os montes, non eran os mesmos os chans, non mudaron as técnicas e, sobre todo, mudaron completamente os criterios económicos e os criterios humanos que explican as febres mineiras. Por exemplo, antes falábamos da febre do wolframio, aquí do Wolfram en Galicia. A febre do Wolfram, que é unha febre mineira, é a última que viviu Galicia, este país, pois só se pode explicar isto no seu contexto histórico, que era unha guerra, uns precios disparatados, e logo eso é o que te permite explicar o que podes logo atopar no campo, que cando visitas as minas antiguas, que tes ao lado de unhas instalacións máis ou menos modernas, sempre unha minería bastante pequeniña, pero ao lado pois teñas os que iban a roubetas, os que é unha minería completamente artesanal, quero dicir, esas pegadas son as que, a interpretación mineira desas pegadas só a podes comprender, a interpretación mineira desa febre só podes comprender se tes o coñecemento histórico, non che vai dar simplemente os buratos ou a xeoloxía. E logo tamén outra cousa que decir que un xacemento se esgota, está esgotado ou non, como comprendedes, é moi relativo. Incluso cando se di que un xacemento ten tanto ouro ou ten menos ou xa non ten ouro, eso ten que ver con todos eses límites que son económicos, son sociais, son xeolóxicos tamén, pero que non son medidas fixas e non son medidas por sempre, porque senón as minas efectivamente se esgotarían, pero non, as minas sempre, de feito a mina estive buscando a referencia máis antigua dunha mina de ouro que é de 6.000 anos antes da nosa era, na Iberia na Iberia do Cáucaso. Foi destruída en uns anos porque volveron a facer outra mina de ouro aí os bueno, pois con todo isto, como é particularmente a minería ou a xeoloxía de ouro? Bueno, o ouro é moi especial porque é moi escaso. Na codia terrestre o ouro ten a porcentaxe de ouro na codia é de 3 ppbs, que son 3 partes por billón americano, 3 partes por mil. Para que vos fagades a idea, isto é pouquísimo, para que os fagades unha idea, e logo o dato recordadeo, porque bueno, por referencia tamén,
eso sí, non me fagades preguntas, porque deste tema aí non profundiceu, pero vin o dato nun sitio de referencia que no corpo temos 100 ppb de ouro, o sea, hai máis ouro, non sei para que o queremos, non sei por que se acumula no noso corpo, pero temos máis ouro no noso corpo que na codia terrestre. E, bueno, isto é polas propiedades do ouro. O ouro, como sabedes, non se combina químicamente, non se combina con nada, tamén é moi pesado, e iso fai que estea no interior a pesar, xa de por si é escaso, pero aparte está no interior da terra, e que dai costalle moito, porque como non se combina non hai nada que o arrastre, pero tamén estas propiedades que o fan tan escaso tamén axudan que logo se concentre, curiosamente, porque o non combinar con nada, os fluidos hidrotermais que o levan vai quedando como un residuo, vai enriquecendo nos fluidos hidrotermais, entón aí hai un pequeno o chegar a bueno, un pequeno enriquecemento do ouro, pois porque queda, porque é o resto que non se combina con ninguén. E logo, unha vez erosionado, o ouro, incluso tamén moi importante no propio proceso de erosión, de meteorización, perdón, cando químicamente as rochas desfanse en chan, van erosionándose as montañas, o ouro en partículas que están normalmente partículas moi pequeniñas, vai quedando no sitio, porque é pesado, tamén non se oxida, non vai en forma, non se lava en forma de óxidos, vai quedando no propio chan e vai formando, a partir de esas minúsculas pédidas microscópicas, moitas veces, a maior parte das veces, vai formando as pédidas que normalmente e as lasquiñas que logo levan os ríos. É moi importante isto, porque as maiores pédidas que se atoparon, das que hai noticia, se atoparon non nas minas máis profundas, senón precisamente nos chans, na superficie de ese proceso de concentración ao longo de millóns de anos, cando se erosiona o terreno. E ben, como se atopa ese ouro? Bueno, pois se non o ves, non tes eses indicios, claro, o xeito ao final de atopar o ouro é o que vos decía, facendo un segullo, o sea, tomando unha mostra. E como se quedoume no coche, pois o básico para o que hai que facer, pois se tes un chan, xa está todo disgregado, aí non hai que disgregar, pero se tes unha roca, o que tens é que primeiro moer a rocha. Moes a rocha e tens que moela o tamaño de partícula que ten o ouro nesa rocha. Entón, canto máis fino sea, eso é un traballo inmenso. Cando vedes os buratos, que cavaron os galaicos romanos, eso non é nada. O traballo de verdad era moer, separar, seleccionar todo ese material e desbotalo. E logo, pois, sepárase o ouro, pois aproveitando como fan os ríos, aproveitando a súa propiedade que é a densidade. Entón, o que se fai é se lava nunha batea, que hai mil tipos de bateas. O outro día mirei isto en África, un asente, porque siga habendo precisamente a particularidade do ouro é que ao lado de enormes minas siga habendo minería artesanal, porque é posible facer, a ninguén se lle ocurre facer unha mina artesanal de ferro, pero si hai moita minería artesanal, decenas de miles de personas en todo o mundo adícanse a minería artesanal, e faino como facían pois hai milleiros de anos, coas bateas. E as bateas poden ser hai 1000 modelos.
outro día decía que non o mirara nunca, estaban nos ríos lavando ouro con tinas, simplemente con tinas, porque o importante non é tanto o recipiente como ter a maña de ir darlle o xeito a batea para que o ouro quede no fondo e ir así separando. Ben, que saen aquí nos montes, que se mira cando empezas a pasear, cando o que mirei eu nos montes? Bueno, mírase de todo tipo de minas, ves? Minas grandes, minas pequenas, traballos, pozos, minería de chan, e a miras, esta minería está espallada por todo o noroeste. Non se pode dicir cantos traballos hai, porque os traballos continúan, se están, remata un e tes outro un pouco máis alá. É moi difícil definir, bueno, ata aquí chegou o traballo. É prácticamente imposible decir isto é un traballo simplemente polo burato, isto é un traballo pois minero, isto é unha prospección, non hai diferencia. Realmente nas minas actuais tampouco hai diferencia, sempre a medida que a mina vai avanzando van prospectando. Entón o que hai é unha minería extensiva que cubre todo o territorio e completamente intensiva, que aproveita ata o último gramo ata a última lasquiña de ouro. E logo en detalle hai todo tipo de cousas curiosas. Bueno, este tipo de minería, por exemplo, a minería intensiva en capital, ten unhas características, o que priman son a minería metálica, o que prima son os grandes volumes. Bueno, pois é así. Na minería, en esta minería, sei que privaba o volume e a intensidade do traballo no sitio. É desconcertante. É sobre todo desconcertante porque logrou sacar ouro en sitios onde hoxe non podemos, onde hoxe non é rendible sacar ouro. Incluso o primeiro traballo xeolóxico que se fixo en Galicia, que o fixo un alemán, Guillerme Schulz, en 1885, foi o primeiro mapa que se fixo xeolóxico en Galicia, creo que o segundo en España. Se identificou unha chea destas minas romanas, pero identificou, o sea que en realidade esta minería romana nunca foi esquecida, sempre estivo presente para a xente do país na toponimia, na memoria colectiva, pero tamén as xentes cultas, as xentes que leían, sempre tiveron as referencias clásicas desta minería. De algún xeito sempre estivo aí, sempre estivo presente. E Schulz, cando veu aquí, mirou todas estas grandes, sobre todo, claro, as grandes explotacións, e registrounas, apuntounas no seu mapa, cartografiounas, pero non foi quen de dar coas minas, o sea, eu non sei se non mirou as minas en primario, pero non falou nada de minas en primario. Incluso pensou que non había ouro en primario en rocha en Galicia. E non había porque realmente ouro en primario en Galicia é difícil de ver porque é microscópico, é moi pequeno. Entón, el pensaba que todo o ouro, evidentemente, o ouro das vacias, dos ríos, tiña que vir de algún sitio, pero el pensaba que eso era entón antidiluvial, que era un ouro, que eses filóns primixenios habíanse erosionado e xa non existían. O sea que os romanos, os galaicos romanos, mellor, tiveron un coñecemento non xeolóxico, pero si mineiro,
doou dese ouro un coñecemento práctico maior que a ciencia europea no século XIX. Eso tiveron un éxito económico moito maior do que hoxe podemos ter. Entón, eso impacta. Eso, quero decir, eso cando pensas como podo explicar isto, pois eso pois deixate moitas dúdas. Entón empezas bueno, hai que espero solventarlas con o libro, espero haberles respondido, pero bueno, a verdade que é unha cosa que tivome pensando durante moito tempo, durante anos. E logo, o que temos por aquí é que hai cousas realmente extraordinarias. Hai tecnoloxías mineiras que non están descritas en ningún lugar do mundo, do Imperio Romano. Aquí, por suposto, temos as maiores minas coñecidas do mundo romano, bueno, pois por León, pero aquí mismo temos cousas como pois no TEA, no alrededor do TEA, temos, pois hai cousas moi curiosas que son dignas de ver, que non se entenden, que non podo explicar ben, pero que ao final tives, resumindo, son castros mineiros e ao mesmo tempo minas castresas, non sabes ben que é. Quero dicir, o que te das de conta ao final é que esta xente, os castresos, estaban facendo as minas, cavando as minas como cavaban os castros. Estaban reproducindo nas minas, nesas cavadas, as tecnoloxías as tecnoloxías de cavada coas que cavaban os fosos castreños e as defensas castreñas. Entón chegas ver cousas que ao principio non te explicas, como son unhas gavias enormes de centos de metros, 10 ou 20 metros de fondura, ou 30 metros incluso, que en algún punto que están cavando, que están no secundario, que están nos bancais do miño, nos sedimentos do miño, pero que afondan, forman curvas que en media lúa, e ás veces completan esa media lúa coa outra, e son talmente os fosos que se utilizan nos castros. De feito, nas Omañas, por aí bueno, en León, en Zamora, hai algúns destes castros, e sempre houve moita discusión se eso era un castro ou unha mina, ou aproveitaban a auga tamén para, bueno, unha serie de confusións. O que estás a ver era unha forma de cavar que hoxe non entendemos, porque hoxe pensamos nunha gavia mineira, que eran gavias mineiras de exploración, e pensamos nunha gavia mineira recta. A ninguén se lle ocorre facer unha gavia curva. Pero, bueno, eles facían gavias curvas, e logo, a verdade é que en un monte ten sentido, é práctico, sobre todo para desalosar o material. E logo, ves cousas que non te explicas, como que estas gavias están afondando no granito, e o granito non ten ouro. Ten ouro o sedimento, pero non o granito. E para que facían isto? Pois isto tamén levoume bastante tempo darme de conta que en realidade o que estaban buscando era o contacto entre a bacia e o granito, que é moi irregular. Pero no libro hai algunhas fotos, e o que tes o sedimento do miño, imaginade, o recheo do miño, embaixo do miño que hai, pois está a rocha que fai que non é o solo chan de entón, que non é planiño, con moitas arriba e abaixo, con moitas voltas. Entón, para dar con ese nivel, como vos dixen, o ouro sempre tende a baixar, tende a entrampar nesas fendas, nesas paleofendas do río, na base do río, pois entón facían esas enormes gavias para dar con ese. E ves esas gavias enormes que ás veces cando te das conta, porque claro, se logo ven a mina, pois ves a mina, pero
quedan algunhas porque non tiveron éxito, porque entón ves que aí houbo unha inversión, que se non foi de cartos, foi unha inversión de traballo, e unha planificación, é unha vontade de esgotar o recurso. E logo hai, bueno, pois, cousas que se explican, bueno, para evitar esas gabias a veces facían furados no propio granito, como se fan as galerías para as minas de auga. Bueno, están os peites, por aquí non hai, bueno, toda unha serie de cousas. E logo outra tecnoloxía que son lle chamo as furnas de drenaxe que hai polo TEA, por Ponteareas, Salvaterra, que son tamén unhas cavadas enormes, pero enormes, de centos de metros, que están aí, están sin catalogar, que non eran, algunha estaba confundida propiamente con unha mina, pero que simplemente é, pois eso, unha cavada feita no granito para recoller a auga do Sabre, e ter auga porque as minas, toda esta separación do material, todo este lavado de ouro, que como hai que separar o ouro, como hai que separalo da area, todo isto require moita auga. Outras tecnoloxías, os montefurados, o de Quiroga, pero hai, eu tiña un problema tiña moita xente. A función real do montefurado de Quiroga non foi en Quiroga onde me dien de conta como funcionaba realmente, a utilidade, máis que como funcionaba, sí, como funcionaba está claro, pero a utilidade, por que por facer unha obra tan grande para recoller as peidas do Sil, se eso podes facer no Bran, quer dizer, non semella que teña moito sentido, pero o sentido non é, o sentido é como obra complementaria das minas. Quer dizer, as minas desbotaban moitísimas terras, moitísimos entullos, o que lle sobraba, pero aí iba tamén ouro. Iso contiña ouro que no primeiro proceso de concentración non era concentrado. Entón o sentido desas infraestructuras era, porque están nas zonas mineiras, en ríos de zonas, era traballar sobre todo, supoño, nas enchentes de inverno, supoño porque o outro montefurado, que é o de Covas, é un río pequeniño que bueno, que é facilísimo en verán traballar, entón só ten sentido si traballas na chea de inverno, e precisamente en inverno porque supoño que tiñan máis auga para traballar as minas, e todo o que era lavado de forma natural ou porque o desbotado das minas o volvían reprocesar nestes montefurados. Entón, hai unha idea por aí de que a minería de ríos é un antecedente primitivo, máis ou menos artesanal da minería en primario, a minería de mina, que é a seria, e non é nada diso. Todo o país era unha mina, todos os recursos que se pudieron adicar a minería adicáronse, bueno, foi a prioridade absoluta, non houbo barrera humana ou xeolóxica, que era a prioridade era coller a máxima cantidade de ouro. E bueno, a parte, digamos, xeoarqueolóxica, a pecho coa pregunta que todo o mundo quisera contestar, que é canto ouro sacaron. Entón aí hai que teño que referirme a referencia con que todos traballan é a de Sánchez Palencia, que é un arqueólogo do CSIC,
que dá a cantidade de 190 toneladas de ouro. Non estou en absoluto de acordo, hai moita xente que non, creo que a maioría da xente non está de acordo con Sánchez Palencia, porque iso é absurdo, porque Sánchez Palencia isto dá dos datos, o que fai é calcular o volume total do cavado, que son cerca preto de 600 millóns de metros cúbicos, e logo deso, pois, atendendo a datos locais de teores de ouro, pois, nos xacementos arredor das minas que había, pois fai os seus cálculos e de aquí tal, extrapolo, non sei que, salle eso. E, bueno, eso é unha suma de... Podes pensar unha suma de erros que se compensan, non? É unha suma de erros que se acumulan. Primeiro está tomando os teores según cálculos actualistas, que non poden ser nunca como decía, os de hai 2000 anos. E logo, pois o resultado que lle dá é que o beneficio medio de todo ese minado son 160 ppb, que é comparado co corpo pouco máis que o que temos no corpo. Non quero dicir, hoxe están as minas, hoxe se mina ouro, unha cantidade impresionante de ouro no mundo, 3000 toneladas o ano, é unha auténtica barbaridade. No século XIX, a mediados, que é máis ou menos cando hai datos, as minas tiñan uns teores de 24, máis ou menos 24 partes por millón, o sea, gramos por tonelada. Hoxe estamos en 2 gramos por tonelada baixando, o sea que nos últimos 150 anos, a medida que as minas asigantáronse, os teores tamén, porque os mellores máis fáciles xacementos pois foron explotados, pero o caso é que diminuiu o teor de corte para unha mina, do teor o sea, a riqueza en ouro da mina, na que era posible, na que era rendible, explotada. E, curiosamente, a medida que foi caendo ese teor, foi caendo tamén a riqueza que lle daban, que presumían das minas antigas. Entón, Keeling, que é outra referencia dos anos 30, pois pensaba que sacaran 1500 toneladas con unha riqueza de 3 gramos por tonelada. Nos anos 70, Ridruejo, pois aumentou a cantidade, pero a riqueza por tonelada caíra a mitade. E agora, a principios deste século, Sánchez Palencia ya prácticamente, non sei, deixa a riqueza, o beneficio do ouro dos romanos en prácticamente nada. Eu fixen unha tentativa a partir pois seguro que vos soa a curva do petróleo, o pico do petróleo, que foi definida por Hoover, por un petroleiro americán, e que foi o que dixo que o petróleo iba o primeiro en decir que o petróleo é unha obviedade, que é un recurso finito, e que o ritmo que estaban sacando petróleo pois ia acabarse. El en principio pensou, calculou que en 1995, bueno, por unha serie de cousas, en primer lugar pola crise do petróleo, que ralentizou o consumo e a produción, pois a cousa non foi tal como predixera, pero o seu modelo si sirve. De feito, eu aplico o modelo a minería colonial española en América, e asústase bastante ben. E tamén se asusta a febres mineiras como a de para que hai datos de produción, como a de California e outras. Entón, é un modelo de ciclo de produción
e que se pode aplicar a calquera. Aplicando este co único dato que temos, que por suposto Sánchez Palencia receita, pero é un dato bastante bo, que é o de Plinio, que é unha referencia, era amigo do emperador, era un home moi culto, moi enterado, moi interesado, e di que a produción de todo o noroeste alrededor do ano 70 eran 20.000 libras de ouro, que veñen a ser 6,4 toneladas, que é unha barbaridade de ouro. Nunca, solamente durante uns poucos anos, a principios deste século, a Península Ibérica produzo máis ou menos estas 6-7 toneladas, creo que algo máis, na mina de Boinás, en Asturias, pero foron uns poucos anos. Entón, é verdad que é unha cantidade inmensa de ouro, pero aceptando este dato, e o podemos aceptar vendo a dimensión da minería, pois cos volúmenes, pois sale un ciclo de máis ou menos 150 anos con 1.000 toneladas, que se asusta bastante ben os parámetros históricos que podemos asustar. De todas formas, supoño que ao final estas contas non virán de ir sumando o que sacaron de cada mina, senón de estudios paleoambientales, da contaminación que as minas de ouro producían. Pero isto en canto a cantidade de ouro, pero o máis importante que a cantidade é o valor do ouro. O valor do ouro, deste ouro, é que é a propia provincia romana da Gallaecia. É a propia provincia romana da Gallaecia, que ademais é a única provincia que sigue existindo hoxe, despois de 2000 anos, e continuou existindo como entidade política administrativa durante 2000 anos. Non hai outra provincia do imperio que tivera esta continuidade. E para min a forza, a cohesión, isto significa históricamente que esa provincia tiña un valor, tiña unha cohesión, tiña unha cohesión das élites, pero tiña un reconocimiento interno, tiña unha unidade social que hai que explicar. E o que explica para mí este feito extraordinario de que unha provincia romana sobrevivira 2000 anos o imperio é a febre do ouro, que afectou a Galicia, pero tamén afectou o influir na vida do propio imperio. Eso é o que trato na segunda parte do libro, que é a interpretación histórica do feito. E o que temos, o que hai a grandes rasgos nesta interpretación é un mundo castreso, celta, se queredes, definido hoxe polos castros que ocupa a esquina, o que hoxe é Galicia, o norte de Portugal, o norte do Duero, parte de Asturias, máis ou menos, un pouco máis ou menos. Pero eso non era, o sea, o recoñecemos por unha serie de cuestións arqueolóxicas e de afinidades culturais, sobre todo, xa digo, esta dos castros, pero non era un mundo completamente homoxéneo. A mí o que me importa é a zona da costa, zona sur, porque esta zona da costa é unha zona mineira xa desde o bronce. É unha zona na que hai evidencias fortes de minería e de comercio de metais. É a ruta das casitérides. Hai cada vez están máis claros, os arqueólogos o teñen, ninguén o dubida,
a presencia fenicia a través púnica, máis ben, a través de Cádiz, de comerciantes, que isto formaba parte dunha ruta atlántica e mediterránea. Entón xa temos o principio, temos ademais o ouro, o maior temos, aquí temos ouro antigo a patados, temos en Caldas de Reis, se atopou o século pasado o maior acúmulo, tesouro de ouro, que eran 20 e pico kilos, ou se conservan 14 de ouro que estaba todavía por traballar. O seguinte tesouro, a seguinte cantidade de tesouro por peso, por importancia por peso en Europa, en Varna, que penso que está por Hungría, o tesouro de Varna, que ten 7 kilos, o bronce, o torque de Burela pesa casi 2 kilos, 1,8 kg de ouro. Aquí temos o ouro, temos o estaño, temos a evidencia, temos os orfebres, temos os mineiros, temos o comercio do metal, temos a ruta establecida con Gades, e logo, pois, chegan os romanos, e dos romanos, como os decía isto, os romanos son os que incorporan a Gallaecia na historia. O que pasa é que dos romanos temos, dos romanos e de como incorporan a Gallaecia na historia, temos datos soltos. O primeiro que temos é do Bruto Galaico, que no 135 a.C. pois gaña unha batalla precisamente contra os galaicos, que probablemente eran pois unhas tribus castreñas, un pobo castreño que vivía pois pola zona de Porto, Portocale, Cale dos galaicos, pero el, bueno, pois na súa seira triunfal chega, parece que o Limia, debeu ser unha victoria importante porque a volta quedou ben registrada, quedaron lendas dela, incluso fixo levantou un templo en Roma conmemorando a batalla. E logo temos a seguinte referencia, que por suposto os romanos andaban por aquí con súas liortas e metendo sempre nas súas... De feito, todas estas referencias que temos históricas son, a maioría, as primeiras son de historiadores do século I, o sea, son de moito despois, se refiren ao pasado. Algúns copiaban estas referencias de outros historiadores antigos ou de relatores antigos, pero son posteriores. Outro sitio itálico tamén fala como de pasada de galaicos no exército de Aníbal, pero bueno, a mellor a que sí que está constatada a referencia que tamén se está constatada na historia, na arqueoloxía, é a do Bruto Galaico. E logo temos a Creso, o pai do Creso que todos coñecemos, que foi o que, según contan tamén, non sei se Estrabón, creo que Estrabón, foi o que lle roubou aos gaditanos os segredos da ruta das Casitérides, desta ruta do estaño. E pouco despois, a que temos por aquí, é a Sulio César. Pero Sulio César ya no ano 60. Do Sulio César é moi curioso, digno conto un pouco polo miúdo, porque Sulio César veu de gobernador, non exactamente de gobernador, pero bueno, a Bética estableceuse en Gades. El xa estivera antes en Gades, precisamente, o que a cidade que controlaba esta ruta, chega medio escapado de Roma, porque teña moitas débedas, iban no prender, entón el incluso chega ao destiño antes do que comezara oficialmente o seu mandato. Enseguida arma unhas lesións, parece que o tiña todo ben preparado, unhas lesións, e buscan unha excusa e xa ten a guerra contra os lusitanos. É un episodio moi coñecido que persegue os lusitanos. Isto é moi coñecido aquí porque persegue os lusitanos dende a serra da Estrela,
os persegue até a costa, e ali hai un episodio no que nos lusitanos, estes guerreiros lusitanos, se supón que axudados polos galaicos, pero lusitanos en xeral, entón non estaba claro onde estaba o límite, se refuxian nunha illa, entón César manda un legionario, son vencidos, pero ao final manda traer barcos dende Gades para vencer a estes lusitanos que estaban refugiados na illa. Hai unha certa polémica histórica, por cal non hai moitas illas en Portugal, entón as opcións son Peniche, Aveiro é a miña opción preferida, e logo tamén hai quen por aquí que dá opción de Cíes. A mí pareceme que Cíes queda moi ao norte, pero bueno, nunca se sabe. Aparte, hai un lesionario que volta nadando, hai unha serie de cousas que non coinciden moito con Cíes. Hai un que volta nadando de Cíes e tal, bueno, pues non semella que fora Cíes, pero bueno, aí está, pode ser. O caso é que os vence os lusitanos, e logo sigue o percorrido sin loitar máis. Isto sigue costeando, chega ao Cabo Ártabro, que é a Coruña, e ríndense todos os povos a él arransa ali con toda esta xente, volta a Roma enseguida, cando volta a Roma, aquí reparte o botín entre os seus legionarios, era moi xeneroso cos seus legionarios, pero cando volta a Roma paga as súas débedas políticas, incluso inicia a campaña que era que el quería, a campaña para ser nomeado cónsul, o sea, máis cartos para pagar a campaña e as doacións, bueno, o sea, que sacou, debeu sacar, se pagou o que debía, pagou os legionarios, en riba tiña cartos para seguir a súa carreira política, o que sacou, quer dizer, aquí había cartos. Aquí non veu aquí porque sí, veu, sabía o que había, e veu posiblemente todo isto apunta que aquí isto non era como unha zona pobre, si que era unha zona evidentemente menos non civilizada pero tiña ouro. Tamén hai aquí probas que demostran que o trato cos romanos cambiou moitas cousas. Hai os castros reforzanse, sobre todo aparecen grandes aglomeraciones como a do Tegra, aparecen cidades castresas, que hai unha xerarquización. Todo estos os arqueólogos o interpretan como unha xerarquización do poder. Hai unha nova riqueza, entón hai cambios que se notan sobre todo na costa e na zona do sur, o sea, a zona con máis contacto con Roma e con o resto do imperio. Entón non volvemos ter máis noticias dende Xulio César, e aparece por aquí Augusto, que era Octavio Augusto, que era o fillo adoptivo de César, despois de todas as guerras civis con Marco Antonio e tal. Vence a Marco Antonio no ano menos 31, creo que antes de Cristo. No 29 hai as primeiras noticias aquí de liortas na meseta entre uns e outros. As primeiras non se sabe moi ben, parece que hai unha guerra continua pero bueno, as noticias, resulta que desta guerra ao final, no 97, aparece aquí, monta unha guerra descomunal tamén, moviliza 7 ou 8 lexións, moviliza unha flota, e Augusto ponse ao mando de ese exército para conquistar os últimos reductos libres non sometidos aos romanos, que eran Asturias, Astúrica e os Cántabros.
as tribus cántabras e astúricas. Temos moitísimas noticias desta guerra. É unha guerra que para bueno, todas as guerras que tiveron os romanos a coñecemos bastante ben. E se a coñecemos tan ben era porque houve un interés por parte dos romanos en contala. Foi unha guerra propagandística para Augusto. Era unha guerra bueno, que tiña simbólicamente tiña moito significado, e a cousa aí temos unha destas confusiones porque nas crónicas non aparecen, nas crónicas primeiras non aparece a Gallaecia por ninguna parte, non aparecen os galaicos, aparecen os astures, os cántabros, unha serie de generais e os entón, que pasa cos galaicos? Porque a historia tradicional meteu os galaicos nesta guerra? Porque hai aínda moitos historiadores que pensan que Augusto conquistou Gallaecia, pois por uns escritos de Orosio, de un santo, non sei se é o doutor da Iglesia, bueno, foi un home da Iglesia moi importante, moi influinte. Ele escribiu unha historia do mundo contra os paganos, o sea, fixo unha reinterpretación da historia de Roma en favor dos cristiáns e contra o paganismo. Tivo moitísima influencia, entón foi discípulo de San Agustín, tivo moita sona no seu tempo e tivo moita influencia os seus escritos foron conservados porque era un home santo, un home cristián, e tivo moita influencia na historiografía europea. Incluso aquí en Hispania tivo moita influencia nos historiadores do século XIX. Entón, que pasa con este home? Que era galego, era galaico, vamos. Entón, el describiu a guerra dende o punto de vista de Galicia e fala das extremas de Galicia, e cando fala das extremas de Galicia, claro, eu quero que veades este mapa. A guerra, sabemos que Octavio, as lesións, aí está, a frota de Aquitania viña por aquí, Octavio viña do oeste, saliu de Tarragona, de Tarraco, e se enfrontou, bueno, pues, en 3 columnas foi contra os astures e cántabros. Pero Orosio menciona que chegou ata as extremas. Realmente, se veñen os exércitos de aquí, e logo está o episodio famoso do Medulio, o normal é que esta xente escape para aquí, e se os tes que coller, os vas a coller contra a costa. E por iso puseron, hubo historiadores que puseron o Medulio. Además o Medulio era bueno, pues era como outra Numancia, no? Para o nacionalismo do século XIX era unha cousa pois moi simbólica, gustáballes moito. Entón sempre houve unha certa pelea por ver onde estaba o Medulio. Pero a verdade é que ten sentido que se estives empurrando desde aquí, escapan os ásturos e os cántabros, escapen contra a costa, non teñen outro sitio onde escapar. O que pasa é este Orosio fala das extremas de Gallaecia. Entón, vendo a Gallaecia como a vemos hoxe, pois os extremos de Gallaecia, onde os montes, os extremos da Gallaecia, pois pensamos que está por aquí, pois contra o mar. Pero que pasa con Orosio? Orosio está falando dende a propia Galicia, como galaico. E onde están para él as extremas de Galicia? Pois resulta que no tempo de Orosio, o que era Gallaecia, que sempre foi máis ou menos isto, pois ata o Douro, ata aquí, máis ou menos o original, un pouco máis, un pouco menos, era estenderase cara a toda a meseta. Entón, Orosio está falando as extremas, está falando cara a este.
Eu penso que de aí ven toda a confusión de meter os galaicos. O certo é que os galaicos participaron na guerra, tiveron que participar porque estaban na retagarda, pero o que nos dá a participación dos galaicos eu penso que son as caetras. Hai unhas moediñas que Augusto repartiu entre os galaicos para máis que para pagar, para evidenciar, para que foi como máis que moedas eran medallas, vamos a falar así. Estas medallas atópanse, estas caetras que simbolizan o pacto entre os romanos e os galaicos, atópanse pois casi todas na zona costeira, non se atopan na zona de guerra, sino na retagarda, e sobre todo porque teñen unha simbología claramente de pacto, están repartidas, están concentradas nas zonas de retagarda, nas zonas da retagarda da Galicia. Entón, cal é o asunto? O asunto é que os galaicos xa formaban parte do Imperio Romano, foron administrativamente incorporados, digamos, por Augusto, pero foron incorporados tamén, isto saben ben os arqueólogos, cunha serie de privilexios que non se entenden ben, se non había unha contrapartida. Unha destas contrapartidas a contrapartida foi o apoio na guerra, o que xa eran aliados, outra o ouro. Isto os privilexios que tiñan estos galaicos, o principal era que seguiron vivindo nos castros. Vamos a ver, é unha xente que se supón que está recién conquistada, os castros son poboados fortificados, e ti deixas esa xente vivir nos castros. E máis, os castros no primeiro século non esmorecen, todo o contrario, os castros é o período final, e curiosamente é o período de máxima monumentalidade dos castros. Os castros crecen, as murallas crecen, é o cenit do período castreso, xusto antes do seu final. E cando ven o final? No último, con isto xa vou rematar, no último suceso, digamos, extraordinario de toda esta lea de cousas tamén extraordinarias. É o ano 69, o ano dos 4 emperadores. Está o emperador Nerón en Roma, o emperador Nerón, que eu recordo que fixo a casa que se chamaba Domus Aurea, cando a fixo era un palacio enorme que cubría, desfixo un barrio inteiro de Roma para facer o seu palacio. Era bastante odiado pola xente. No ano 69 un gobernador da Galia, Vindex, rebélase contra Nerón e, curiosamente, en vez de pedir o trono para él, o pide para Galba, que era o gobernador da Citerior a que pertencía a Gallaecia, onde estaban as minas de ouro. Este Galba acepta de inmediato o emperador, a ver se vou ver, o tempo o gobernador das lesións da Xermania mantense leais a Nerón e vencen a este emperador da Galia, vencen a Vindex, pero mentres pasa isto, o Senado
soborna a garda pretoriana e a garda pretoriana mata a Nerón. Entón non son as armas, senón o ouro pagada a garda pretoriana o que dá o trono a Galba. Que pasa? Galba va a Roma, isto sigue habendo, a situación non é para nada estable, pero Galba comete un erro tremendo, que non paga non quere pagar o ouro prometido aos pretorians. Non paga porque era unha barbaridade de ouro, e parece que é demasiado. Entón volve a haber un gran descontento, e o gobernador da Xermania volve a levantarse, pero esta vez contra Galba, e o vence. A garda o vence, ao final é a propia garda, creo que me estou liando, é a propia garda pretoriana a que mata a Galba por non pagar o cortando, sí. A cousa é que hai outro inmediatamente con estes sucesos, un pouco antes, outro é que pasan algunhas cousas máis polo medio. O caso é que outro gobernador, Otón da Lusitania, tamén con ouro, si ao ver que a pretoriana está descontenta, di que el si vai pagar vai pagarlles a súa lealdade, entón matan a Galba. Otón enfréntase a Vitelio, que é o de gaña Vitelio, mata a Otón. Otón, creo que Otón o que intenta, non é Vitelio ao final, un deles, bueno, escapa. É curioso, non? É curioso, son detalliños, pero é curioso porque disfrázase de porqueiro, pero leva un cinto con ouro. E ao final, quen vence de todas estas liortas, Vespasiano, que estaba alleo completamente a todo isto, que é o general que estaba na guerra o gobernador da Xudea, é o que estaba vencendo, que venceu e destruiu o templo de Xerusalén. Ese por fin vence a Vitelio é o do cinto, e queda como emperador. Todo isto en un ano. E que fai? Agora ven o máis extraordinario. Que fai Vespasiano? Dalle a cidadanía itálica a todos os hispanos. E isto é un privilexio enorme. Isto é unha cousa que nunca se explicou ben, incluso durante moito tempo se pensou, sobre todo os historiadores do norte de Europa pensaban que non era tal, que iso non era certo, que era unha cousa que dixera Plinio, pero non unha frase, pero sí é verdade. Entón, cando por fin basicamente darlle a cidadanía itálica era darlle dereitos civis, o que conocemos: dereito para comerciar, dereito para moverse, algúns dereitos políticos, dereitos políticos baseados nun certo tipo nunha organización municipal que era semellante a romana, quero dicir, era un privilexio enorme. Era rarísimo que se lle dea, porque estos privilexios dábanse a cidades exclusivas, pero que se dea a toda a Hispania é rarísimo, e que se dea a zonas rurais, a cousas. Entón, créanse, entón, precisamente cando a xente, os castrexos abandonan os castros, abandonan a súa forma de vida e empezan a vivir nos vales, empezan a construirse vilas, e hai unha transformación e chega de verdad a romanización a Galicia, pero non é unha romanización
adquirida como un privilexio contra outros. E logo, bueno, pois, o que se ve nos seguintes séculos é a expansión deste privilexio, desta cultura galaica, deste poder galaico, destas élites galaicas que se manteñen sempre unha certa autonomía, ou por lo menos unha certa identidade durante todo o imperio, e chegan a formar, bueno, pois, chegan a ser provincia, non só provincia, sino que empezan a incorporar co tempo empezan a incorporar outros territorios alleos da meseta. Entón, veñen os suevos, desfaixe o Imperio Romano, e os suevos non establecen o reino suevo, restablecen o reino suevo, pero da Gallaecia. A Gallaecia sigue existindo, e a Gallaecia, gracias a ese pacto cos romanos que lle permitiu conservar unha certa identidade, uns privilexios, e todo gracias a ouro, os beneficios do ouro, pois hasta hoxe. E todo iso é o que mirei nas minas esas do campo. Esa está. Se queredes facer alguna pregunta, penso que xa falei bastante. Tentei resumir ao final. Moitas gracias a todos. Pero entón aquí se recolle o que se fixo no xornodía de hai do ano pasado, non? Sí, algunhas cousas. O que pasa que de ano pasado algunhas cousiñas sí que mudei de opinión, pero bueno, sí, o que pasa que o que vimos ali era moi restringido aos brotos dos mouros, era máis ben explicación moi tirando a xeoloxía, non tanto como... Sí. ¿Por qué cuando hacías el cálculo del oro, del oro que podía haber salido, ¿por qué hablabas de 150 años? Porque, como lo calculo, vamos, 150 años más o menos, lo que hago es aplicar estas curvas y ver más o menos el periodo en el que hay una minería significativa. La curva, lo que no tiene sentido en un ciclo minero es dar una producción estable a lo largo de los años. Eso no tiene ningún sentido. La producción comienza siempre baja, llega a un máximo, si es un solo ciclo, claro, llega a un máximo. En los ciclos americanos tardó más o menos 80 años, o sea, el primer ciclo de oro y de plata tardaron 80 años, y me cuadra bien con un comienzo más o menos en las guerras cántabras del ciclo. Es posible que hubiese un ciclo anterior y luego otro, pero bueno, el grande, digamos, porque yo lo que he leído no lo conozco, pero lo que he leído es que hay unas evidencias ahora de que las infraestructuras, por ejemplo la presa esta de la Molina, que estaba funcionando en el año 14, ya antes de Cristo, o sea, es la presa, una presa minera, y es la presa minera más grande que se conoce. No recuerdo ahora la capacidad, claro. Si tienes las infraestructuras 15 años ya después de acabada la guerra, es que lo tenías todo muy previsto, tenías toda. Entonces, yo creo que el inicio hay que meterlo ahí ya. Y luego el máximo, claro, alrededor del año 70, o como mucho a final del siglo I, y luego ya la caída. Hay que tener en cuenta también que para que se note el oro es renovable. Entonces se nota un descenso de producción, pero no vas a notar una disminución del oro hasta mucho tiempo después, porque tiene efectos acumulativos. Entonces me hice las cuentas, porque bueno, hay que hacerlas, con una pérdida de oro del 2%
al año. Y ya no recuerdo, pero caía bastante bien con lo que es la depreciación de la plata, la crisis del siglo III, ya prácticamente ahí ya no hay minería. ¿Qué proporción, cuando hablabas de los cálculos de Sánchez Palencia, qué proporción piensas tú de minas hay en Galicia, minas de oro desconocidas, que no se sabe qué es? Es que lo de que no se sabe es muy relativo, porque sí que se conocen. Lo que pasa que no están, por ejemplo, no están catalogadas. Aquí en Pontevedra las están catalogando, pero las están catalogando de una manera muy rara. Yo no consigo explicarme cómo. Las están catalogando a partir del trabajo de la tesis de... ¿cómo se llama? Bryce. De Bryce. Gracias. Y de una empresa de arqueología de Terran, no sé cómo se llama, y de Orense. Y vamos, la política que siguen ahí, pues no la entiendo muy bien. Y luego, realmente las minas, la gente, a lo mejor no te dice que es una mina, o sí, quiero decir, los de la zona, pero la toponimia canta. Quien quiera, ahora con los mapas estos de pendientes, es que está chupado. Quien no quiera enterarse es porque luego, que realmente Schultz, que fue el primero que vino aquí, siempre se conocieron. Lo que pasa que, bueno, ahí están. De todas formas, tú decías, ahora que sacaste lo de Schultz, y un poco al hilo de esto, que, o yo me ha parecido entender que ha debido haber extracción de oro primario, ¿no? De filón. Sí. Pero esas, en cambio, sí que no existe referencia ni son fáciles de identificar. Esas, bueno, sí hay, la de la toca esta en Orense, esas, y hay, de hecho, en el mapa de el CSIC las está inventariando, yo creo. Lo que pasa que no sé dónde. Yo aquí reproduzco un mapa que está en internet y que está en la tesis de Bryce, con todas las minas que van colocando, incluso con las cantidades, pues ¿dónde está? Los volúmenes minados de las que se puede decir algo, claro. Tengo para la zona de Baixomiño. Aquí están, y luego, bueno, pues sí, hay muchas que no se conocen, y luego ya te digo, hay problemas por ejemplo, en el TEA. Lo del TEA es curiosísimo, porque el TEA, o sea, parece que lleva oro. Hay alguna referencia por ahí de gente que dice que lo bateó y que lo encontró, pero no se sabe de dónde viene, probablemente porque no están los indicios romanos, o sea, los romanos tampoco lo debieron encontrar, y luego están todos esos trabajos en las riberas del TEA que no sabes si son minas, o sea, ves los puratos, ves los agujeros, pero no ves, las terrazas del TEA tienen como mucho 2 metros de potencia, no aparecen en la cartografía. Entonces, ¿qué estaban removiendo ahí? ¿Qué estaban sacando? Realmente ni lo sabes. Otro problema es, o sea, las minas se dice que son de oro, de estaño, pero tampoco lo sabes. Se supone que de oro, pero ahí en el Morán, ¿cómo se llama? Ahí, en el Rosal, ahí había una mina ahí están los trabajos romanos, ahí hubo una mina en los años 50-60, explotaciones de estaño. El estaño se ve en la roca, y luego están los trabajos romanos, los trabajos antiguos, y está en una zona de cizalla, con mineralizaciones de oro. Entonces, y tienes también el granito de Tabagón por ahí, que da también otro tipo de, no en cizallas, sino otro tipo de mineralizaciones. ¿Qué estaban sacando ahí? ¿Estaño? ¿Oro? No, habría que ir bueno, no sé si incluso si
estudiando, sí, supongo que sí, que algo ayudaría a estudiar las escombreras. Sí, las escombreras. Yo creo que vamos, la clave la van a dar los niveles de fondo, en sedimentos, en mina a mina, es imposible. Unha pregunta, que falabas antes de covas, pareceu-me escoitar, non sei se relacionado con algún tipo de enxeñería. Sí, covas, hai, sí, minería de... Covas, cal covas? Creo que falei, non acabei, estaba falando das minas de, vamos a ver, das minas de galería que facían embaixo de algunas minas de secundario no Miño. Eu vin alguna, claro, hai outras das que teño noticia, e son galerías baixo as minas. Parece que están relacionadas coa minería romana, pero están cavadas no granito. Entón, para que? Para que? Eu penso que era para ver ata onde che podían chegar os sedimentos. E logo hai o que pasa, hai sitios aquí en Tomiño onde probablemente minasen baixo terra, en galería, pero non se pode acceder, non son accesibles. Non é un topónimo covas, propiamente. Hai moitas covas. Se era un covas concreto, vamos. Hai algúns por aí, sí. E despois a toca que te referías, que decías... Esa é unha mina de Ourense, eu non fun ali por ali. A Caurel. Está un Caurel? Sí, no Caurel. Sí, Non a era esa coñezo. pregunta, Sí. Pero esa é a ceo aberto. Lo que pasa é que por aí cerca tamén hai minas subterráneas. Eu esa zona non a coñezo. Bueno, pues moitas gracias a todos por